Benvides a un novo directo de Balea Vermella. Mergulládevos connosco no coñecemento científico. Comezamos. Hola, que tal, Iria? Hola, Javi, que tal? Moi ben, e ti? Por aquí moi ben. E nada, tamén recordar que contamos co patrocinio de Punto Gal, como vedes aí abaixo. Nada, como sempre, gústanos facervos un breve recordatorio de por que a nós nos parece boa idea traballar con Punto Gal si tedes algún proxecto web. En primeiro lugar, porque identifica moi ben o contido, no? Ter un dominio punto gal identifica o contido de onde vén, ademais os buscadores atopan mellor estes contidos nas webs. E ademais, se é unha marca, sexa unha marca comercial ou unha marca persoal, protexe e diferencia a túa marca. E ademais, como vedes, punto gal axuda a proxectos que traballan en galego e dende Galiza, así que tamén creo que é un factor diferencial e un valor engadido e o máis importante é que o noso dominio que é en galego. Pois sí. Nada, animádevos, se aínda non o facedes, animádevos a rexistrarvos en dominio punto gal. Ben, pois, se che parece, Iria, imos xa directamente ao que nos ocupa hoxe no directo, que é que imos falar con Sonia Villapol sobre a COVID persistente e hoxe cruzamos o charco, ímonos de directo transoceánico aos Estados Unidos de América e concretamente a Houston, no estado de Texas, que é onde está Sonia. Así que imos saudala xa, que xa anda por aquí. Hola, Sonia. Hola, Hola. Sonia. Hola, Javier. Hola, Iria. Que tal? Benvida a Balea Vermella, este Twitch neste día da balea. Foi cadrar así, pero moitísimas grazas por aceptar o noso convite. No, grazas pola invitación. Primeira vez que utilizo esta plataforma Twitch. A ver como vai. Ben, pois vou presentar a Sonia para quen aínda non a coñeza, aínda que Sonia é unha gran divulgadora e ademais este último ano tivo moito traballo co do coronavirus e dubido que haxa xente que aínda non a coñeza, pero por se hai alguén que aínda non o fai, cóntovos que Sonia é bióloga molecular pola Universidade de Santiago de Compostela, tamén doutora pola Universidade Autónoma de Barcelona, cunha tese sobre os mecanismos de morte celular cerebral. Tamén estivo en Francia como investigadora postdoutoral e dende o ano 2010 vive nos Estados Unidos de América, onde traballou en varios centros de investigación punteiros e actualmente faino no Texas Medical Center de Houston. Ademais de todo isto, Sonia forma parte do equipo de investigación internacional da COVID-19, coordinando un equipo de neurocientíficos que analiza como afecta o coronavirus ao cerebro e ao sistema nervioso. Teño que dicir tamén, para engadir, que, se non me equivoco, este ano Sonia foi nomeada como unha lucense do ano, se non me equivoco, no, Sonia? Recibiches esa distinción e ademais hai pouco tamén estiveches polo país polo tema das San Lucas, non? Sí, non estive no país. Bueno, estiveches en Sí. Virtualmente, digamos. A miña esencia nunca marchou do país, en realidade. O meu corpo anda por aí en varios países, pero eu sempre estou aí. Non foi un pregón virtual, o pregón das San Lucas. Sí, foi un pregón pandémico o pasado venres. Pero sí, teño organizadas varias actividades. Estiven polo verán, eso sí, físicamente presente. Pero non, agora estou aquí en Houston, sí. Correcto. Aclaramos o de Houston para a xente que vexa que Sonia está tan ben iluminada é porque alí aínda é de día, aquí xa é noite, pero que saibades que é porque está con 7 horas menos, se non me equivoco, non? Uh -huh. Son a 1:45 aquí. Correcto. Ben, pois, se che parece, Iria, comezamos entón a ver que O que tiñamos pensado para preguntarle Claro. a Sonia. Bueno, e despois xa sabedes que podedes ir preguntando polo chat, vale? A ver, ti es bióloga molecular, entón realmente dentro disto podría haber moitísimas áreas de coñecemento. Entón, para empezar, gustaríanos preguntarche que foi o que te levou a decantarte xusto polo tema das neurociencias. Pois sí, a especialidade que collín na carreira que fixen en Compostela, bioloxía, pois en terceiro escollín a especialidade de bioloxía molecular. E xa o tiña bastante claro antes de empezar a carreira que quería bioloxía molecular ou bioquímica, tamén me gustaba moito bioquímica, había daquela bioquímica en Salamanca, estiven a piques de facer bioquímica. E gustábame bioquímica, todo relacionado con bioloxía molecular, máis a nivel de investigación de laboratorio. Pero a medida que fun coñecendo un pouco máis, pois fuime interesando máis, unha das especialidades que me interesaba máis era a neurociencia. E foi así, non creo que en terceiro de carreira, en cuarto de carreira, máis ben foi cando empecé a traballar no laboratorio en Compostela, na Facultade de Medicina de endocrinoloxía, pero facían endocrinoloxía. Entonces estudiábamos sistemas hormonais, pero na neurohipófisis, que está a hipófisis, as hormonas hipofisarias, e a nivel de regulación, e como isto media distintos mecanismos no cerebro, e foi xa me empezou a gustar moitísimo máis todo o que é relacionado co cerebro que a neurociencia e decidín que de facer un doutoramento sería en neurociencia. E, polo tanto, empecé a buscar prazas e becas predoctorais donde puidera facer a tese doutoral en neurociencia e atopei algunhas en Alicante, en Madrid, a de Barcelona atraeume bastante a temática e aparte o grupo. E empecé o doutorado no 2003 en Barcelona, en neurociencias, por iso xa a partir de aí, no 2000, fai 20 anos, no case, 19. Pero empecé antes en Compostela, porque non hai moitos grupos de neurociencias, hai moitos que estudian o peixe, a lamprea, non? O sistema nervioso da Sí, o lamprea, sistema non? nervioso da lamprea, sí. Sí, bueno, estes grupos de máis de a nivel de peixe, non me atraía moito a verdade. Me gustaba máis a nivel clínico e despois estaba máis a nivel clínico que na Facultade de Medicina. Ti fixeches Medicina en Santiago, Iria? Sí, Ou, sí. Na Facultade de Medicina, Na claro. Facultade de Medicina. Pois eu estive en Fisioloxía, case 2 anos, no grupo de Clara Álvarez Villamarín e Carlos Diéguez en endocrinoloxía, un grupo impresionante. Sí, de feito, creo que tivemos que coincidir no tempo en algún momento, en cursos diferentes. Ah, sí, no. Pero No, pero seguramente sí. ti eres máis noviña que a min. Claro, eu Cando te graduaches ti? Eu rematei en 2000, non quero mentir, pero en 2005. Ah, bueno, non moito. No, pois Por eso. pareces ben nova. A verdade, sí, pois andábamos por alí. Tiña un filtro na cámara, en realidade. Xa, no, moi ben. Noraboa, consérvaste moi ben. No, sí, eu rematei no, bueno, empecé en Barcelona no 2003, no? Empecé en Santiago, estaba no 2000, no 95, 96. E sí, nos últimos anos fixen un máster de endocrinoloxía que non rematei porque despois xa empecé outro máster en neurociencias en Barcelona xa, pero sí, estive no grupo de endocrinoloxía estaban tamén os outros grupos parellos de Rosa Seradís, de Villanueva, Carlos Diéguez, Clara, bueno, era un equipo fantástico, segue sendo, no, a nivel internacional, son grupos de investigación moi bons. E facíase moi boa ciencia daquela alí, bueno, síguese facendo, obviamente. O tema era, claro, que pouca xente podía vivir da investigación 100%, non? Tiñamos que buscar traballos alternativos. Non había maneira, a nivel de financiación para ter unha beca eran moi pouquiñas entonces os que poidemos, pois escapamos. E os que non, pois deixárono, e algúns afortunados quedáronse, pero bueno, son moi bons laboratorios. Agora mesmo están no CIMUS todos, non? Case todos. A última vez Sí. invitáronme a dar unha charla, creo que fai 2 anos, 3 anos, no, di unha lavandeira, non sei se coñeces. Sí, claro. Sí, invitoume a dar unha charla no CIMUS, estaban eles, sí, estaban todos os que estaban en medicina cando estaba eu. Estiven falando con algúns, Rubén Nogueiras é espectacular, non? O equipo que ten, o recoñecemento de Rubén Nogueiras a nivel internacional en endocrino, en obesidade, todo o mundo coñece, non? Ten moi boa Sí, reputación. De feito, temos aí a cámara a María Pardo de Ah, sí, ah, está María, a María tamén a coñezo. Sí, virá de convidada dentro E Ángel, de programas. De Ángel. E Ángel García, sí, e todos. Bueno, durante o tempiño que estiven alí, non? Pero bueno, son grupos espectaculares e moi bons. Bueno, xa teño que ter cuidado, a ver se vou dicir algo mal, eh. <laughs> No, pois mira, creo que tes aquí unha persoa polo chat que é lampreóloga tamén. Ah, bueno, Así con que todo o respeto, pero que non ten... <laughs> No, sí, A ver, claro, mira, el do grupo de nos que nos dedicamos á clínica sempre nos parece como que o cerebro humano é máis interesante que o da lamprea, pero con todos os respetos. <laughs> No, é o que hai proxectos de investigación, non, en Galicia para temas do mar. E paréceme moi ben, e podes estudiar moito, pero bueno, sempre tes preferencia, non? Se podes elexir por unha liña de investigación ou outra, mentras podes elexir, non sempre podes elexir. Depende, precisamente deso, non, do que che paguen, quen che financie os proxectos. Igual como o laboratorio agora, non gustaríame investigar cousas fantásticas, pero ao final tes que ceñir un pouco a quen che dá o diñeiro e o que é máis necesidade de investigar, temas así, pero non, pero sí, de temas do mar tamén, aquí coincidín con eles que foron os meus profesores de prácticas durante a carreira, Emma e Miguel, que tamén estaban en medicina, non? En bioloxía celular, e agora están en Alabama, en Alabama levan como na Universidade de Alabama, son profesores alí, levan como 20 anos. Estiven varias veces alí na súa casa. E así, o mundo é moi pequeno, ao final sempre vas coincidindo con xente que cadrache con eles en laboratorios fai anos e que valos vendo ou en congresos de neurociencias vexo moita xente. Por exemplo, de España, non de Barcelona, <laughs> vonos ver sempre ao Congreso Internacional de Neurociencias que se celebra ou en New Orleans ou en Chicago ou en Washington, e vou ver a xente de Santiago ou de Barcelona moitas veces. Así que ao final o mundo da investigación dos científicos é así un poquiño pequeno, ao final vámonos coñecendo con o transcurso dos anos todos. E como acabas en Houston? E como Pero, decides Javier, quedarte, vaya? Javier, xa chegas a Houston. <laughs> Espera, date unha volta por Europa antes. <laughs> Sí, bueno. É verdade, sí. Na túa presentación falábamos do posdouramento en Francia, non? No. No, sí, Houston para min é algo recente. Xa levo aquí 4 anos, pero Claro. Pero sí, despois de 5 anos en Barcelona, estiven en París, en dous laboratorios, catro institucións distintas, pero co mesmo grupo, non? O mesmo grupo. Non é que eu me cabreara cada vez e fora cambiando de laboratorio. <laughs> É que o meu laboratorio rota, facía moitas rotacións e os sistemas, por entender a investigación e o que pasa en España e o que pasa noutros países, hai que, bueno, obviamente hai que vivilo, pero son sistemas distintos e por exemplo, en Francia ou en Europa ou aquí nos Estados Unidos a xente rota moito, non cambia moito e vas cambiando de institución moi doado, non? En España alguén unha praza de titular nun sitio e aí se asenta e aí bota raíces, <laughs> ramifícase nos departamentos e quédase aí estático, pero eso non acontece casi en ningunha parte. Case todo o mundo non fai así rotacións. E a miña xefa en París, pois si empezamos a traballar no Robert Debré, no hospital, oh, perdón, no a Jussieu, na Universidade de Pierre e Marie Curie, na Sexta, en Jussieu, no campus de Jussieu. E despois ela tivo que trasladarse a un hospital, entonces foi aí o meu primeiro contacto coa clínica no Hospital Robert Debré, que foi sí, no mesma temática de investigación, pero máis con a nivel de pacientes, de pediátricos, en bebés prematuros que traballamos alí. E despois diso, sí, fai 11 anos cheguei aos Estados Unidos en distintos sitios, no NIH, nos Institutos Nacionais de Saúde, despois estive nunha universidade militar, foi espectacular alí, e despois nun centro de neurorexeneración, e despois fun profesor na Universidade de Georgetown 4 anos, e despois sí, ahora sí, xa estamos en Texas. <laughs> Mira, Sonia, preguntan por aí que que tal Houston para vivir, porque escoitei que pode ser moi aburrida para os galegos. No, aburrido, por qué? No, aquí é a vida. A todo riesgo. Tanto che vén un furacán que non sabes si vas a estar vivo o día seguinte, canto, bueno, tes unha serpente aí no xardín ou... Ah, que isto é toda unha aventura, quen se vai aburrir aquí, que va? Sinceramente, a mí gusta moito o clima de aquí, a verdade. É un clima así húmido, sempre fai calor. A non ser cando vén un furacán e, bueno, pois tes que esconderte nun sitio da casa donde sabes onde non che vai levar. Pero no, é unha, o clima é estupendo. Despois de pasar tantos anos na zona de Maryland e de Washington, que a neve é o frío deste que se che pega nos osos, frío horrible, que non é como de Galicia nin en comparación. Alí en Maryland poste a menos 20 grados e non te enteras, que si non te enteras... Iba a facer o chiste de ser de Lugo, No. pero igual 20, menos 20 grados. No, no. Eu creo que non, eh. Que va, no, alí, aparte é perigoso, non, porque hai chegan as temperaturas son tan baixas que ao mellor Efectivamente. conxelas, te vas andando e conxelas te nin te enteras. No, é verdade, o clima de Maryland non o boto nada en falta, pero ben, e Houston non, Texas é un estado, bueno, que é moi distinto aos outros, depende con que o compares, non? Cada estado en Estados Unidos é un mundo moi distinto, que a xente pensa que Estados Unidos é todo igual, para nada, incluso a xente, o acento, a maneira de ser, a xente de Washington é moi mal educada, moi va en plan negocio, estilo hora punta, aparta de aí que teño presa. Eu iba e cando tiña que ir no metro, pois no metro era, bueno, un caos, bueno, mesmo que en Barcelona ou Madrid, non? Pero en Washington é xente moi rude, moi, moi mal educada, non é, no, en xeral, obviamente. E despois chegas aquí, na xente tejana é máis, ten esta máis cultura hispana, máis amable, máis tranquilos, cambia moito o que é a mentalidade da xente tamén. E ben, tamén alí hai moito máis, ao norte, en estados do norte, Nova York, Washington, hai máis políticas de esquerdas, aquí son todos de dereitas, aquí son é máis distinto, pero bueno, en certos aspectos tampouco se nota, non? Pero no que é no día a día non se notan moitas, pero sí nas políticas que se aplican e todo isto sí. E pois ten outras ventaxes, por exemplo, aquí a vida é máis barata, non? Os salarios máis ou menos son o mesmo. Bueno, podíache estar falando de Estados Unidos toda a hora, <laughs> pero aquí sí, a vivenda é máis asequible, é máis incluso nos supermercados cambian, non? O mesmo supermercado, a mesma compañía, a mesma, sabes, o mesmo todo, os prezos son moito máis altos ao norte que aquí, por exemplo. Entonces, a nivel de calidade de vida, isto nótase moito, por exemplo, os estudantes, os doutorandos, posdoctorais, cando veñen facer estancias de investigación, sabedes que aquí nos Estados Unidos hai un salario fixo para os estudantes de doutorado, non? É os estándares dos Institutos Nacionais de Saúde que teñen un salario. E moita xente non quere ir ás grandes cidades como San Francisco, que é unha cidade impresionante. San Francisco é unha das máis fermosas que vi nunca, é unha cidade moi europea, pero é que é carísimo, alí un piso costa, bueno, como $5.000 ao mes de alquiler, é exaxerado. Entonces, claro, moita xente que quere ir a vir a Estados Unidos e vivir en cidades así atractivas, pero non o pode permitir porque o salario é estándar para todos os lados. Entonces, tes que elixir un pouco estados non un pouco máis aburridos, que non hai moito que facer, ou cidades pequenas, porque podes pagarte un alquiler ou podes pagarte ou ter unha calidade de vida un pouco que che poida permitir, non que teñas que ter dous traballos. Entonces eses contrastes sí que se notan cando ves por poucos anos, non? Despois xa cando estás máis establecido xa vas mirando moitas circunstancias, pero non, aburrido para nada, hai cousas que facer, o que pasa é que sempre hai moito traballo enriba. <laughs> Entonces hai que priorizar. Ben, pois se che parece, metémonos entón no que é a túa investigación. Queríamos preguntarche un pouco como xurdiu ese interese por investigar os posibles efectos da COVID-19 no cerebro. Que digamos que en principio o coronavirus era un tipo de virus con efectos máis ben no sistema respiratorio, non? Como xurde ese interese polos efectos neurolóxicos da COVID-19? Pois sí, cando empezamos a mirar analizar realmente a estrutura deste virus en marzo, empezamos a xuntarnos e a falar do tema, pois decatámonos de que a espiga do virus non ten os sitios de anclaxe son os receptores estes AC2, non? Que son os receptores da angiotensina, eh? Foi precisamente estes receptores, este eixe de renina-angiotensina, te coñecerás, Iria, non? De que controla todo a hipertensión e todo isto. Eu estiven traballando moito con hipertensión e como cos sartanes e con estes bloqueadores dos receptores de AT1, da anxiotensina 1, pois como bloqueando isto, pois é neuroprotector. Entonces, entón sabes que os AC2 están no mismo sistema e coñecendo a expresión destes receptores en todos os tecidos, pois xa tiñamos unha idea da magnitude, non? Se o virus entraba no organismo por o sistema respiratorio, pois había unha vía de entrada ao sistema nervioso, que xa coñecíamos por outros virus semellantes, non? Como a herpes, as paperas, etcétera. Entón sabíamos que iba a ser neurotrófico, e iba a ser neurotrófico e invasivo, e que iba a afectar o sistema nervioso, o cerebro, a médula espinal. Entón era xa evidencia, porque coñecíamos a vía de entrada do virus. E nestes receptores principalmente, estes receptores sabemos onde se expresan, en que tecidos, en que células, e foi o primeiro que nos chamou a atención de eso, de que iba a ter un efecto neurolóxico segurísimo. Uh -huh. Sí, de Científicos feito, polo mundo, din aquí. Sí. Sí, decía Lovelace que tiñamos que facer un especial de científicas polo mundo e que nos contan estas cousas como a que acaba de contar Sonia sobre a vida nos Estados Unidos. Claro, eu xa levo 11 anos aquí, pero, bueno, podería facer outro especial de a vida dos científicos en París, <laughs> tamén en Francia, que tamén é moi distinto, pero sí hai eu estou na Asociación de Científicos Españois en Estados Unidos, que a creamos en Washington no 2004, e dígoche que ben, que hai moitísimos máis científicos fora de que a xente se imaxina, é dicir, e non só de agora, que xa levan aquí 20, 30 anos, hai moitos grupos de españois que nos Estados Unidos que levan aquí, bueno, un montón e que están recollendo nos seus laboratorios sempre xente de España ou de Galicia, pero bueno, é exaxerado, non sei, aquí en Houston haberá, seremos como 200 ou así. Na zona de Washington moitísimos máis. Que non hai un censo, nesta asociación somos 1000 e pico, pero creo que se multiplicaría por 10 ou máis os españois Creo que están que tamén dá unha idea seguro. un pouco da precariedade da investigación no Estado español, non? Bueno, sí, <laughs> ou das outras boas oportunidades que hai aquí. Non sei, depende como Claro. queiras ver o vaso Ambas, medio cheo, probablemente, ¿no? <laughs> medio cheo, medio vacío. Sí. Sí. Nada, iba a comentar antes que polo que decías do tema dos virus neurotróficos, no? E da relación entre a inflamación e as patoloxías cerebrais, que tamén con relación ás enfermidades psiquiátricas, no? Hai determinadas patoloxías que tamén unha das hipóteses que se baralla, non como causa única, senón como posible factor implicado, son as infeccións víricas ou ben na primeira infancia ou ben durante o embarazo. No? Eso é unha das hipóteses que explica, por exemplo, a maior prevalencia de esquizofrenia en nenos nacidos en primavera, porque se supón que se concebirían durante o inverno, que o embarazo tería lugar durante o inverno, e unha das posibles hipóteses sería esta. Entón, todos estes procesos de inflamación e de infeccións virais teñen máis que ver co tema neurolóxico e co tema das neurociencias, no? Do que a priori podería parecer, no? Que nos parece que con todo este tipo de virus, pois, o que decía Javi ao principio, no? Que son fundamentalmente respiratorios, pero no organismo as cousas non funcionan así, no? Non son comportamentos estancos. Sí, e ti xa sabes, non, Iria, de as persoas que teñen problemas neuropsiquiátricos son persoas de alto risco para a COVID. Eu creo que pode que seña o factor demográfico like, terceiro ou así, das persoas vulnerables a sufrir peor desenrolo da COVID grave. Bueno, todo o espectro de esquizofrenia, por exemplo, persistente, ten esta probabilidade de mortalidade. maior coa COVID, incluso despois de esto despois de axustarse todos os factores de risco demográficos e médicos e clínicos, non? De feito, é o modelo xeral dos factores do risco da poboación e o diagnóstico da esquizofrenia. E de feito aquí foron os que este grupo da poboación os que se vacinaron antes como factores de risco, e non só esquizofrenia, enfermedades bipolares ou outro tipo de enfermedades psiquiátricas. E sí, é certo, non é? Unhas das razóns é isto, a inflamación é a causa do incremento da inflamación sistémica durante o desenrolo da COVID, que pode levar a desenrolar peor, desenvolver peor bueno, a enfermedade, non? E a adiantarse máis os riscos e todos estes factores. Son mecanismos biolóxicos e psicolóxicos combinados, pero que a raíz tamén pode ser a inflamación. Uh -huh. Sí, paréceme moi interesante isto que acabas de comentar, de que hai que axustar os factores de risco, ¿no? Uh -huh. Como este é un programa de divulgación, vouno explicar. Claro, Sonia refírese a que hai moitos outros factores que poden afectar, ¿no? Cando facemos un estudo aos resultados. Entón, nese sentido, sempre temos que calcular canto peso poden ter eses outros factores, ¿no? Á hora de illar un só factor de risco, ¿no? Como neste caso a COVID. Por exemplo, no caso dos pacientes con esquizofrenia, son persoas que en xeral teñen peor saúde física. Entón, porque por múltiples motivos, porque teñen máis dificultades para o autocuidado, porque consultan máis tarde. Entón, estos serían, por exemplo, factores que teríamos que illar de algunha maneira, ¿no? Para despois poder atribuir a COVID o risco, ¿no? O risco relativo que supón a infección en sí, ¿no? E non só a mala saúde xeral. Non sei se me estou explicando ben, Sonia. Sí, no, explicache o mellor que a min. No, está ben ya eso é certo, non hai que ter é o mesmo, é a mesma o mesmo paralelismo que podemos asociar ao que o virus causa ansiedade ou depresión, pero hai que poñelo no contexto de bueno, se a ansiedade realmente pola pandemia ou a ansiedade é que che produce pois esta inflamación que causa o virus e che desencadea outro tipo de patoloxías, entre elas enfermedades neurolóxicas, non? Como estas psiquiátricas, neuropsiquiátricas sería máis ben. Pero sí, Entón, son factores de risco. Mediante estes procesos de inflamación, como pensades que afecta concretamente a COVID ao cerebro? Pois, como ben sabes, hai varias teorías da afectación. Eu digo que hai como tres vías principais, non? Que o SARS-CoV-2 que afecta ao cerebro, pois ben, pois primeiro é pola entrada de vía directa, pola respiración, polo nervio olfativo, polo epitelio olfativo, pode ser a través da sangre, polo sistema inmune. E hai outra vía que tamén me gusta bastante pensar, estudiar nela, porque é pola vía intestinal. Bueno, o virus que se acumula nos intestinos pode, polo nervio vago, afectar ao cerebro directamente tamén. Pero a máis típica que xa se observou noutro tipo de enfermedades virais é polo o neurotropismo xeral, non? Que é cando o SARS-CoV-2 produce esta infección primaria no epitelio olfativo e o epitelio, bueno, polo epitelio respiratorio, despois o epitelio olfativo que se pode inflamar, e despois é o punto de partida para que chegar ao bulbo olfatorio e chega ao cerebro por estas vías neuronais e daña estas conexións, estas células nerviosas do bulbo olfatorio, e isto xa estamos falando de sistema nervioso. E fíxate, hai un estudo que non sei onde o terei, pero publicouse fai pouquiño, de un estudo de Inglaterra, curiosamente, que sabes que para a xente que estudiamos xenómica tamén comparativa, pois hai bancos, non bancos de cerebros, digamos, bancos de datos, biobank se chama, non? Entonces, en Inglaterra había un bastante importante de 45.000 persoas, e que fixeron escáneres de cerebro e mediron distintas rexións do cerebro, non? Despois de no 2014, creo, non? Fai uns anos. Estaban aí almacenados estes datos, non? Pois destas 45.000 persoas analizaron as que se contaxiaron da COVID e fixeron outra vez o escáner, mediron, fixeron estas medidas, non, de distintas rexións do cerebro. E curiosamente atoparon unha diferencia de disminución da materia gris. Esto xa se vira en algúns estudios clínicos moito ao principio, o ano pasado, Pero realmente este estudo é impresionante porque xa son moitos datos, non? Moitos individuos, moita xente tratada que sobreviviu á COVID e despois mediron en distintas rexións do cerebro e viron que o grosor do tecido este da materia gris pois cambiaba en lóbulos, no lóbulo frontal, sabes que ti sabes, o lóbulo frontal que é o razonamento, o movimento das emocións que ven estar aquí, non? É o máis o lóbulo que se encarga da linguaxe, da atención. E tamén atoparon cambios no lóbulo temporal, que é o que é máis ben neste lado, que é donde é o que conecta a audición, a memoria, a aprendizaxe. E curiosamente, sabes, o lóbulo temporal é o que alberga a rexión que se encarga da memoria, que é o hipotálamo, hipocampo, non? Hipocampo. O hipocampo é destas rexións de guardar os recordos, a memoria a corto prazo e a longo prazo, e curiosamente foi unha das rexións tamén que se viu afectada, non disminuía. E que significa isto a largo prazo? Pois ao mellor nada, é ao mellor esta xente se recupera ou pode que algunha que, bueno, pois que seña un avance no deterioramiento cognitivo a largo prazo, non? Que pode desencadear unhas enfermedades a longo prazo nese sentido. Ben, son estudios moi preliminares, levamos un ano e medio, case 2 anos de pandemia, pero, bueno, os datos hai que analizalos con lupa e como ben dis, non, extrapolar e poñelo todo no contexto e elixir os controis adecuados, porque, claro, toda esta xente, co tempo sabemos que o cerebro vai disminuindo no seu volumen, porque a medida que envexecemos, o cerebro vaise facendo máis pequeniño, vaise deteriorando todo, non? Entonces hai que elixir os controis adecuados, a xente que da mesma idade, que non pasou a COVID, a xente que pasou a COVID, e analizalo todo ben, pero sí, en principio os datos que observaron é que os que sufriron a COVID, incluso a COVID leve ou moderada, pois tiñan unha disminución na materia gris. Entonces, é un tipo de afectación cerebral pode que quedara nalgunha das persoas. Entonces, todo isto require moitos estudos e moitos análisis para dar con tratamento acertado e analizar todo ben. Isto Sí, non sei que veña. No, eu iba a decir que para continuar un pouco o que temos aquí pensado, iba a decir que os teus traballos pois aparecen os estudos sobre os procesos inflamatorios e que, curiosamente, o coronavirus ten unha resposta inflamatoria, digamos, moi particular, non? Entón, podes explicarnos un pouco que este tipo de resposta que ten o coronavirus cara a estes procesos? Sí, como vos comentaba, o sitio de anclaxe do coronavirus son estes receptores, principalmente, non? En conxugación con outros receptores que xa non vou entrar neles porque é unhas letras moi largas, pero o que fan é isto, o coronavirus ánclase nele, que células o teñen? Principalmente son as células do cerebro, as células gliais, é dicir, os macrófagos, as células da microglía, estas son as células inflamatorias por excelencia, non? As células macrofáxicas. Pero tamén, curiosamente, o que sabíamos xa con toda a certeza é que eran as células endoteliais. E se pensáis onde están as células endoteliais, as células da vasculatura están nos vasos sanguíneos. Dime un sitio do corpo onde non temos vasos sanguíneos, é difícil non atopar. E no cerebro tamén. Entonces, que pasa? Que cando hai inflamación, cando estas células, o virus interactúa con estas células, pois producen uns compoñentes, unhas proteínas, as citoquinas, a famosa tormenta das citoquinas, as quimoquinas e todo isto, e o que fan é que pois liberan tóxicos e dañan, producen danos nas neuronas, noutras células gliais, e producen unha morte, unhas zonas necróticas, poden producir minitrombos no cerebro, que era tan común. Produce hipoxia no cerebro tamén, é dicir, hai rexións que falta de oxíxeno total. Eu levo 20 anos estudiando a hipoxia no cerebro, é dicir, se hai falta de oxíxeno, as neuronas morren. Levo 20 anos buscando un tratamento para que esas neuronas sobrevivan e non hai maneira, así que imagínate o que pode significar, non hai Cando hai pérdida neuronal en calquer tipo de patoloxía, non, en ictus, en danos cranoencefálicos, no Alzheimer, no Parkinson, cando Cando acontece isto é moi difícil de rexeneración. Traballo nun centro que se chama Centro de Neurorexeneración, e aínda así non damos atopado moita cousa. Inténtase, pero é complicado, é o do peor que pode pasar a nivel neurolóxico, no meu entender, que é eso, que as neuronas que se danen, e cando hai dano neuronal por esta inflamación que causa a fonte, pois é esta, o virus, pois é o problema, non? Entonces estas prodúcese a rotura da barreira hematoencefálica, pois xa hai inflamación. Esto significa que o virus ou bacterias pois poden penetrar no cerebro e danar o parénquima cerebral, e tamén isto é mal, e especialmente eso, non? Estes pequenos trombos que poden ser incluso vasos sanguíneos que rompen, entonces hai como mini derrames, isto tamén acontece. Incluso, fíxate, isto era un dos primeiros datos que tiñamos ao principio, cando na fase aguda da COVID, cando a xente estaba hospitalizada, o 3% sufrían ictus, os pacientes, non? Os pacientes graves, eso paréceme iso unha porcentaxe moi alta, que, Sí. porque sabes que non hai, a non ser que se trate inmediatamente, nas primeiras hai unha ventá de tratamento de 5 horas, a non ser que se traten rapidamente non hai moita cura, porque hai un tecido de neuronal que se perde e nunca máis o recuperas, non? Entón, tes que os tratamentos basicamente non fallan, non? E tes que vivir con rehabilitación para volver a mellor perdes mobilidade, non? Bueno, todo o mundo sabe o que acontece despois dun ictus, non? E bueno, era algo que me impresionou moitísimo e sobre todo tamén algo que nos deu un pouquiño de alento, algo de optimismo, é que estes AC2 non están expresados moito nas neuronas. Entonces hai unhas células no cerebro que tes que cuidar, son as neuronas, en que as células de glía morra algunha, bueno, estas pódense reproducir, pero as neuronas non se reproducen tanto, non? Entón, non hai moitos receptores do AC2 nas neuronas, non? Entonces, eso é, en teoría, é bon, pero claro, as neuronas poden morrer pola inflamación das outras células que veñen, que están afectándolle. Entonces, pode ser unha morte indirecta causada pola COVID das neuronas. A mellor é un pouco rollo todo esto, pero No, é para basicamente nada. é o que estudiamos no meu laboratorio, por iso entendíamos os mecanismos de como podría afectar o virus, porque non deixan ser os mesmos mecanismos que observamos no Alzheimer, no Parkinson, en distintas rexións do cerebro, nos ictus, son sempre os mesmos, non? Entón, sabemos como se... O que non temos é un tratamento moi eficaz. Claro. Porque, claro, hai moitos tratamentos. Traballamos dende con células nai que rexeneran as neuronas e introduces células nai e vólvense a nacer novas neuronas, ata tratamentos antiinflamatorios con nanopartículas temos todo tipo de investigacións, pero non hai, hoxe en día alguén ten un problema deste tipo, ben pola COVID ou por calquer outro tipo de accidente cerebrovascular e non hai un tratamento eficaz. Sí, é que estes... No, di, No, di, Javi. No, nada, dúas cosas que me viñan agora á cabeza, no? Por unha banda, o tema que dis dos ictus, que se falou tanto do tema dos accidentes cerebrovasculares relacionados coa vacina, cando en realidade a propia COVID producía ictus en moita maior proporción, no? Entón, ás veces a min tamén me unha reflexión a como, bueno, é unha cosa que repito moito, pero que cada vez que aparece o tema sáltame moito á vista, no? Como se manexa o tema da información durante a pandemia, no? Como, sí. como ás veces se fixo unha certa hipertrofia de certos efectos secundarios e despois de consecuencias da COVID, pois falouse menos, no? Iso por unha De banda. feito, E despois... decía tamén eu por engadir isto para que non se me esqueza que ben o que dis ti do tema da mala información. Decía Sonia o da hipoxia, eu recordo ao principio da pandemia o bulo aquel que existira sobre o uso das máscaras que provocaban hipoxia, estamos en que o que provoca a hipoxia é a propia enfermidade. Pero claro, eu non sei se recordades que había certas sí. informacións de que no, o uso de máscara prolongado pode provocar hipoxia, todo isto que eran unhas auténticas barbaridades, pero Sí, de feito, había vídeos de ciruxáns con pulsioxímetros, non? Que ademais é moi absurdo, porque hai personal médico que necesita levar máscara durante horas prácticamente todos os días e evidentemente a xente non morre, Claro. non? Nin ten ningún problema de saúde por iso. Sí, creo que se publicou un artigo despois veu retrato, non? Veu Como que protestaron e o quitaron, non? Un artigo relacionado con eso, non? Que as máscaras producían hipoxia. Non, era falso, eran datos, claro, fake news. No, pero o tema da COVID máis donde afecta máis seriamente ao cerebro é polo dano endotelial. Xa se acaba de sacar ahora, acábase de publicar esta semana mesmo un traballo que aínda non me deu tempo a ler, pero eso, que daña as células endoteliais. Entonces, se dá no sistema capilar é que basicamente é unha enfermidade cardiovascular. É o primeiro que se pensa, né? Máis que unha enfermidade respiratoria cardiovascular cando o virus entra no torrente sanguíneo, porque xa hai unhas células ou uns tecidos que teñen máis concentración, máis proporción de expresión destes receptores de AC2, son estas células endoteliais, e, bueno, témolas en todas partes, pero tamén, curiosamente, nos intestinos hai unha concentración tremenda. Incluso foi polo que parte temos un proxecto no laboratorio estudiando esta conexión do cerebro e dos intestinos en resposta á COVID, pero curiosamente non, cando se fan os test, as PCRs, non, que se deciden que deberse de facer a PCR realmente nas feces, non, na caca, digamos, porque atopáronse restos de virus ata 9 meses ou un ano despois de pasar a enfermedade. É dicir, son residuos virais que non se sabe moi ben que fan, é dicir, sábese que non, sábese que estas proteínas de espiga ou estes restos do virus non están replicando, non, senón a xente, unha persoa estaría, bueno, non se están dividindo e non se están invadindo outros tecidos, pero están provocando inflamación local no intestino. E eso é gravísimo, porque se tes inflamación intestinal, pois aféctache ao sistema inmune e aféctache tamén ao cerebro por vía indirecta. E eso é unha realidade que a xente, bueno, que é unha das asociacións que temos, non? Unha das causas que podemos pensar que a COVID persistente, pois unha das causas é porque temos a acumulación destes restos virais en tecidos, tanto no epitelio dos intestinos, etc. E isto xa vén ligado á flora intestinal e aos cambios da microbiota e todo o rollo. Porque como funciona iso? Pois, que relación ten a microbiota nisto? Esta sería a vía de entrada no cerebro a terceira, non? A primeira polo nervio bulbo olfatorio, polos nervios polo epitelio respiratorio, a segunda polas células epiteliais que rompen a barreira hematoencefálica, o virus que circula pola sangre, digamos, e a terceira sería cando che queda acumulados estos restos virais no epitelio dos intestinos e cambia a flora bacteriana, e esta flora bacteriana pode producir toxinas ou mesmo o virus pode duplicarse e divídese moi facilmente nestes epitelios tamén ao principio da enfermedade, e hai distintas vías de comunicación do cerebro co intestino, e unha delas é o nervio vago, non? E o nervio vago conecta con rexións do cerebro do hipotálamo, por exemplo, directamente. E son centros de control da ansiedade, estas rexións do cerebro, ti sabes, non? Ti sabes, non, Iria, que, bueno, o hipotálamo ten rexións que con neuronas que se activan, donde se produce oxitocina e todo este tipo de hormonas que conectan directamente co nervio vago. Pois entonces esta é unha das hipótesis que o virus pode viaxar a través do nervio vago dos intestinos ao cerebro. E non só o virus, tamén o virus pode alterar as bacterias, estas bacterias producen toxinas ou neurotransmisores que teñen un efecto negativo no cerebro tamén. E iso é unha das causas que pode ser, non, que produzca estes trastornos neurolóxicos que vemos na enfermedade a largo prazo, etc. O que estamos facendo agora é investigar os cambios, que tipo de bacterias cambian. Xa miramos as bacterias que cambian no transcurso da enfermedade aguda nas primeiras 2 semanas, e xa as identificamos, temos xa o traballo escrito, máis ou menos. E agora estamos analizando as mismas persoas, as que sufriron a COVID persistente e as que non, si os cambios de bacteria siguen continuos ou si se restauraron estas bacterias as malas polas boas, este se pode ser un factor para unha mellora, non? Para a xente que ten COVID persistente, pois para axudarlle a recuperarse canto antes, non? Cambiando, modulando esa flora intestinal. Este é un traballo, si, levamos os pacientes que empezamos a recoller as mostras en En agosto ano pasado, pois leva un ano e medio, non? Ahora vamos a rematar ora en Nadal rematamos o análise de eso, de un ano e medio despois, os que sufriron COVID persistente, pois como se podría determinar ben como biomarcadores ou como tratamentos. Uh -huh. E, bueno, a flora intestinal, a microbiota e o microbioma é fundamental para no manexo de todas as enfermedades, <laughs> pero descoñécese moitísimo, pero as enfermedades que están relacionadas con inflamación máis que nada, non? Porque son moduladores da resposta inflamatoria. Uh -huh. Sí. E como decías, como se modula a flora intestinal exactamente? Hai distintos tratamentos, nos tivemos un con taninos, que era un extrato dunha árbore que, bueno, non funcionou moi ben. Reduciu un pouquiño a inflamación na fase aguda, pero como que non, <laughs> non sempre todo vai funcionar. Sí. Pero hai probióticos. O que hai que pensar é que cada persoa ten o seu, é como o seu código de barras, non? Das bacterias que tes. Ao mellor as bacterias que tes ti fanme daño a min, ou as bacterias... Entonces cada un ten que saber o seu, a nivel basal, que tipo de bacterias ten, en equilibrio, en armonía, e se hai algún tipo de alteración é cando pode inducir, favorecer que aparezcan unhas enfermedades ou non. Entón, un ten que saber a priori cales ten, e se hai un cambio pola COVID ou outro tipo de enfermedade, pois estas bacterias cambian, non? Entonces tes que saber regulalas axustándoas coas que se che desapareceron, non? Se tiñas un tipo de bifidobacteria ou de lactobacillus que era beneficiosa e despois dunha enfermedade ou o mesmo cancro tamén pasa, non? Ou temas así, pois desaparéceche, pois hai que repoñela para que volva ao seu equilibrio que tiñas antes e che produzcan todas os componentes metabolitos beneficiosos para a saúde, non? E pois hai a nivel de prebióticos, que é o máis axeitado, non? Claro. Por exemplo, na COVID sabedes que o 80% dos pacientes que requiren unha hospitalización tiñan deficiencias de vitamina D. A vitamina D xa se viu que era fundamental para como tratamento ou prevención da COVID, para levar a enfermedade máis mellor e non para a severidade da COVID. E pois vitaminas de A, D, A, C ou E, ou os ácidos grasos omega 3, todos son hai ensaios clínicos como con estes prebióticos. Os prebióticos, digamos, é a comida das bacterias. E as bacterias son os probióticos. Entón hai que ter, obviamente, a dieta superimportante, o exercicio, a dieta e todo isto fainos ter un sistema inmune fortalecido. E todo isto favorece que o desenrolo da COVID ou calquer outro tipo de enfermedade infecciosa pois transcurra mellor e te recuperes antes. Decía aquí Tilbegal que por aquí. Sí, di, Iria, sí, creo que vamos dicir o mismo. Sí. Nada, que pregunta por aquí Tibegal si se están facendo análises para saber que bacterias tes antes do desequilibrio. Xa, pero que isto naide fai, non? <laughs> Xa. Oxalá. <laughs> Os pacientes que están nos estudos clínicos, sí, teñen a nivel basal, incluso, bueno, antes de vacinarse, estamos mirando se as vacinas cambian a microbiota tamén. E despois, pero bueno, isto xa é que é ensaio clínico, pero seguramente, non sei, ponlle en 10 anos ou ao mellor menos, xa hai hoxe en día clínicas privadas que cho fan, pero isto vai ser que é a medicina personalizada que vai acontecer nalgún momento, nalgún punto, non? Que vas ao doutor, ao médico e che fai pois, un análise da flora microbiana, da microbiota, dos metabolitos, dos tóxicos que poidas ter, e faiche un, como cando vas facer un chequeo de análise de sangre, non? Pois o mesmo. E a partir de aí podes atopar nalgún tipo de metabolito un desaxuste e cando podes modulalo e tratalo, porque estas pequenas cousas, pois, é o que comentaba Iria ao principio, non? Cando de cativos moita xente colle infeccións e isto durante todo o transcurso da súa vida non se enteran de que a teñen, non? Non se detecta, non se fai ningún tipo de diagnose e desenrólanse outras enfermedades, sobre todo neurolóxicas. E é moi, non se sabe moitas das causas de enfermedades psiquiátricas, non? Pois moitos casos son a raíz de isto, pois o mesmo tamén coa microbiota, non? Hai bacterias que poden ter efectos a largo prazo bastante prexudicais, e mellor foi unha alteración na microbiota que colliches cando eras cativo, un calquer tipo. Antes que a leite, por exemplo, bebías así directamente da vaca,. E moita xente colleu bacterias que tiveron, pero isto xa serían bacterias patolóxicas, non bacterias da microbiota que viven en simbiosis contigo, pero ben, non todo o mundo ten un equilibrio nese balance, entonces sería moi necesario de facer, non? Para, non só como biomarcador de enfermidades. Sabedes que os anais da microbiota e os cambios faise moito en pacientes con cancro para ver se os tratamentos se responden mellor aos tratamentos. Entonces, sabeis que uns pacientes de cancro non responden ben e isto débese porque teñen alteracións na microbiota. Entón, cambien esa microbiota e despois o tratamento funciona. Esto estáse facendo hoxe en día. Aquí no. Os famosos trasplantes de feces, non? Que deron tanto, sí. tanta coña ao principio, pero que realmente era un tratamento moi eficaz. Sí, no, é super eficaz. E, bueno, xa non hai enfermedades gastrointestinais como a enfermedade de Crohn disease, a enfermedade de Crohn e outro tipo de patoloxías intestinais que é vivir cunha enfermedade crónica toda a vida con problemas e que ao final acábanche afectando polo eixe de cerebro-intestino, acábanche afectando a nivel neurolóxico, non? Pois vivir con isto toda a vida e facer <laughs> un trasplante fecal ou unha limpieza con antibióticos e unha restauración da flora bacteriana e cambiar completamente, recuperarte, pero ao 100%. E eso xa se viron casos moi radicais, non? Pero bueno, é como unha fase moi primitiva, non, do que vai a pasar no futuro, penso. Fai moi pouquiño que se empezou a estudiar isto, non? 20 anos, nin eso. Entón, penso que esa é unha das razóns que teño esas líneas de investigación no laboratorio, a ver si saco financiación por ese <laughs> camiño. Pero non, penso Pois oxalá. que un pouco a nivel de medicina para o futuro vai ter que ser así. Que non cada persoa é individual e hai que mirar desde ese punto de vista, non? Non penso así, non sei que non podes Sí, dar dende o mesmo tratamento para dependendo Claro, a ver, de moitos factores. En saúde mental, por desgraza, aínda estamos tamén moi ao principio da medicina personalizada. Pero sí que, por exemplo, agora en Compostela xa se poden facer análises de, sobre todo de metabolización de fármacos, non? Que creo que xa comentei en algún outro directo. Entón, iso permite, polo menos, ter unha aproximación a como vai responder un paciente a determinados grupos farmacolóxicos. Entón, é como o inicio xa da medicina personalizada, non? De algunha maneira, nos contamos, no? E esperamos que isto sexa moito máis preciso no futuro, pero ese sería como, digamos, o primeiro chanzo desto que vai vir, no? De que poidamos saber que fármaco lle temos que dar a cada paciente, que sería un paso adiante moi importante na psiquiatría. Especialmente, Mira. non? Porque en psiquiatría tamén hai a farmacoloxía queda un pouco desfasada, non? Ás veces, sí, eu sempre digo que ás veces tiramos un pouco con escopeta de perdigóns, non? Sí. E así en ráfaga, entón, <laughs> malo será que algo non funcione. Claro, isto ten que cambiar, non? Isto é un pouco empírico, mentras non teñamos nada mellor, teremos que facelo así, pero evidentemente a idea sería poder afinar un pouco máis, non? En lugar de escopeta de perdigóns, pois ter un dron con, no, teledirixido para ir exactamente á diana que nos interesa. Mira, comentaban tamén por aquí que onte na charla de ciencia e tal, que tiveron a María Ríos, a investigadora predoctoral da USC, que tamén falaba de investigación empregando a fluorescencia para atopar as inflamacións tamén na COVID persistente. Non sei se coñecías este traballo. Sí, no, non sei, empregando, pero a fluorescencia de que? De non sei que tipo de fluorescencia. No, Non sei se non Cris sei. quere engadir algo ao comentario, se está por aí polo Sí. chat. Serían o mellor, Entendo que serán sería marcadores, non, mellor, posiblemente. Sí, marcadores de resonancia magnética con diodos ou algo así, claro. Sí, no, de feito foi o que se fixo, por exemplo, neste Quinina sí, de Laura. Creo que Quinina, sí, foi o estudo que se fixo, bueno, detectar o antíxeno do SARS-CoV-2 nos enterocitos, no sistema gastrointestinal tamén empregaron diodos así fluorescentes para buscar onde estaban localizados. Porque esta é a maior parte é un dos problemas que hai É dicir, o virus entrou no corpo, pero non se sabe <laughs> moi ben se saliu de todo ou non. E esa é unha das teorías da COVID persistente, non? Que pode que este causando esta inflamación local, pero que como non se divide e non se detecta pola PCR nasofaríngea, pois, non se fai outro tipo de análise, faise o da saliva tamén, pero tampouco é moi efectivo. Entonces, Sí, probablemente. Non coñezo o estudio de María, que raro, heino buscar agora. Pois precisamente agora, a continuación, queríamos preguntar pola COVID persistente, precisamente, porque neste artigo que saíu en Nature, falabades de máis de 50 secuelas provocadas pola COVID a longo prazo, non? Entón, parece que isto da COVID persistente é unha cousa bastante complexa. Sí, é complexa, xa levo falando <laughs> moito diso, pero creo que vaise a falar moitísimo máis, non? Porque ben, é as consecuencias, non, que vai quedar unha vez alcanzada a inmunidade e todo o mundo máis ou menos con certo grado de protección, en uns países máis que outra, pero bueno, ao final pois vamos ter algún tipo de anticorpos ou de inmunidade celular contra a COVID, entón, pero bueno, que a xente que non que pasou a enfermedade e o virus lle atacou máis profundo, pois sí que ten estes síntomas neurolóxicos ou síntomas de todo tipo de síntomas persistentes. Se queres probamos a facer o que che comentaba antes de compartir. Porque non o teño aquí, non o teño, non. Compartir este artigo que publicáramos, compartir pantalla, non? Alá vai. Sí. No, como tedes isto en español? Que... O programa, no? A ver, aí vai, aí vai. O Stringer é que non nos deixa telo noutro... Xa, xa. Eso punto gal, que tome nota. Sí. Change.org para que teñamos Stringer en galego por favor. Exactamente. Non sei se vedes así, vedes algo, non? Sí, a ver, un momento que vou no quitar e por poñer. Aí está. Agora. Ok. Bueno, este foi un traballo, como vos comentaba ao principio, que é o que se publicou en marzo. O noso traballo que fixemos de a metaanálise de COVID persistente, publicámola en preprint en xaneiro, a finais de xaneiro, e despois en Nós Diario tiveron exclusiva de aquí está o teu artigo, Iria, que moitas veces leo algún, moi ben, noraboa, gústame como escribes. Moitas grazas. Susana Rois, e nos publicamos este que escribín con, ups, así, co amigo Guillerme, que é un psicopedagogo e mestre nun colexio. Estivemos falando de como o COVID persistente podría afectar aos cativos. Fixemos este traballo de cando os síntomas da COVID non desaparecen e o impacto na saúde física e mental a longo prazo. Pois este é un, máis ou menos é un esquema, é un resumo do traballo de COVID persistente en adultos e intentamos facelo comparativa coas crianzas. Vese ben ou vese un pouquiño borroso? Vese ben, non? Mais ou menos. Vese ben, creo, non? Vale. Sí, eu, que comenten aí polo chat, pero Sí, eu sí, polo menos na pantalla estou no vendo ben. Vale, perfecto. Pois con Guillerme fixen este traballo, escribimos este artigo, eso no mes de marzo, fixádevos, levaron a Nós Diario levaron a exclusiva antes que Nature, xa se publicou. <laughs> Aparte non se cambiaron ningún porcentaxe, ningún dato, foi o traballo tal cual. Pois este foi o artigo que se publicou, pois decatamos que eso, que analizamos todos os traballos que se publicaron no 2020, fixemos unha metaanálise estadística das porcentaxes dos síntomas, pois ben, dende todo tipo de síntomas, non? Principalmente neurolóxicos, que eran dende a fatiga, que o 60% da xente que se recupera da fase, que supera a COVID, digamos, supera a fase aguda, pois o 60% en fatiga. Hai que diferenciar un pouco, é dicir, o concepto de COVID persistente é moi ambiguo e aínda segue a ser, e non hai un concepto, non hai unha definición moi clara, e non se dan posto de acordo. Moita xente considera que a partir das 3 semanas xa é COVID persistente porque xa pasaches a fase de infección, xa estás ben e volves a ter síntomas. Outra xente di, non, pois, aunque teñas síntomas hasta os 2 meses, eso non é COVID persistente, ten que pasar 3 meses. A partir dos 3 meses, entón, é un pouco difuso. Entonces, algúns dos traballos consideraban COVID persistente a partir dos 2 meses, a partir dos 3. Nós collemos a definición dos traballos publicados, non? O que tomaban eles como definición. E hoxe en día aínda segue sendo un pouco o concepto ambiguo, pero digamos que vai dende os 2 meses ou 3, que superaches que te infectaches da COVID, co SARS-2 ata agora, ata un ano e medio, ata. O último traballo, creo, máis longo é de 12 meses despois da enfermedade. Pois ben, van dende hai moitas afectacións cardíacas, isto é o traballo en adultos, no? Onde polo menos presentaban un síntoma, o 80% das persoas presentaban algo, parecíalles algo. E despois máis dous ou tres síntomas, e vai dende problemas gastrointestinais, trastornos digestivos, 12% dos casos, dor nos artellos, ollo, o 20% dos casos, palpitacións, problemas cardiovasculares, miocardite, dor de peito, 16%, despois tose persistente, bastante común, 16%, a disnea, pérdida de pelo. Isto era máis ben nas fases iniciais, nos primeiros 6 meses. É un pouco confuso, non se sabe se é pola infección do virus ou é pola ansiedade que se che xenera haber estado contaxiado. Entonces, a pérdida de cabelo é algo un factor moito de ansiedade, é relacionado co estrés. Entón é un pouquiño ambiguo esto, si era realmente pola afectación da inflamación ou era porque tes estrés. Dor de cabeza, 44%, trastorno de atención, perda de memoria, etcétera, ansiedade, depresión, náuseas. Estes foron, en xeral, atopamos 55, pero este é un resumo, non? Tratamos de facer xa daquela unha comparativa cos pouquiños traballos que había en cativos, porque, ben, en cativos a maioría sabedes que non presentan síntomas ou presentan, ou, bueno, ou son moi, ou síntomas son moi leves, non? Apenas teñen síntomas ou son asintomáticos e inféctanse. Polo tanto, o problema, agora mesmo estamos a rematar o traballo da COVID persistente en cativos nas crianzas e resúltanos moi complicado porque os estudos que hai son tan malos, é que non, os test que fixeron ou son PCR ou son inmunoglobulinas ou anticorpos ou, é dicir, a maioría dos estudos non teñen controis, é un pouco complicado por iso, porque é moi difícil definir se un cativo pasou a COVID ou non. Primeiro porque non se fan os test, e cando non fas probas non sabes se é tivo ou non. E ao mellor fas despois as inmunoglobulinas, pero ao mellor xa se foron, e xa desapareceron e non e pasou a COVID, e ao mellor dices que non a tivo, pero tivo realmente. Entonces o problema que estamos a ver nos traballos é que atopan os mesmos síntomas nos cativos que están ben, que en teoría non pasaron a COVID, e os que teñen, os que a pasaron. E son a maioría deles. Os traballos son malísimos e a maioría son destos que che mandan un test, no teléfono, non? Un app. É que tes que responder as preguntas. E os pais responden ás preguntas. O teu cativo fixo o test? No. Ten dor de cabeza? Sí. O ten ansiedade? Sí, sí. Sí. Son horribles, entón é moi difícil facer un bon metaanálise cando partes de traballos malos. Pero bueno, este era un dos traballos dos primeiros que saíu, estaba bastante ben, tiven controles e todo isto. As boas novas é que os cativos teñen menos síntomas, obviamente, os que pasaron o COVID, pero hai cousas preocupantes, non? Por exemplo, hai que ter en conta de que tiñan máis problemas gastrointestinais, por exemplo, cos adultos, hai que ter en conta que poden ter perda de atención ou poden ter insomnio, o 20% dos que pasaron a COVID. A nós séguenos dando ahora estes valores, os mesmos que había neste traballo, non? A metade dos que pasaron a COVID presentan algún tipo de síntoma. Pero isto tendo en conta que os estudos non son unha maravilla. Poden ter problemas de miocardite, dor no peito, palpitacións, tose. É dicir, isto porque é importante saber, é como escribíamos aquí no artigo, escribiu esta parte Guillermo moi ben, cando eso, que hai que estar atentos, non cando estás ou cando eres mestre, ou cando estás na clase, ou na casa, ou os pais, as familias, que ao mellor se os cativos teñen perda de memoria ou teñen un tipo de están desconcentrados por algún tipo de razón e non hai consciencia de que pasaron unha enfermedade, pois pode ser que a pasaran ou non. É dicir, isto que significa? Non ten ningún tipo de significado excepcional de ir ao médico a tratarse ou miralo e non, ou non pensar, oh, sí, bueno, ten isto, ten un pouco de tose porque tivo a COVID fai 6 meses. Pois non, hai que ir e hai que consultalo e miralo e tratalo na medida que se poida, cos tratamentos que haxan ao alcance. O problema, como a todo, como hai pouco, non hai un estudo ben feito e non hai uns protocolos a seguir, non? Non hai uns protocolos que os doutores médicos teñen, pasou a COVID, sí, pois hai que facer estas probas, non? E hai que mirar estes factores de risco, e hai que mirar que biomarcadores poden Indicar que pode desenvolver outra enfermedade ou este tipo de cousas que é o que se está intentando investigar agora. Pero ben, que os cativos teñen COVID persistente tamén é unha realidade, que non se de, que é moitísimo menor que os adultos, por sorte, sí, eso tamén é verdad. Pero ben, que hai que telo en conta tamén, non? É que si, é que aquí nos Estados Unidos, por exemplo, ahora subiron moitísimo máis os casos que nunca, porque claro, é o conxunto da poboación que non ten acceso ás vacinas, e sí, hai moitos cativos que teñen sofren no grave, e, bueno, moitos faleceron e ben, e teñen COVID persistente, entón é eso que fan falla máis estudios máis rigurosos, non? Co que está saindo hoy en día. Basicamente o que hai son cuestionarios polo teléfono aos pais, e non hai hai poucos estudios clínicos, a non ser dos cativos que realmente tiveron que ser hospitalizados, non? Entón, claro, xa ves que todos os que estaban hospitalizados, máis da metade pois teñen COVID persistente, eso é indudable. Pero os que non, os que pasaron a enfermedade asintomáticos ou con síntomas leves, tamén poden ter un tipo de factor de COVID persistente. E iso é o que hai que esa é a mensaxe que temos que ter en conta, non? Sí, mira, neste sentido creo que había por aquí un comentario. Despois vou ler o de Cris, porque facía unha aclaración sobre o tema da fluorescencia, pero aquí Tibegal pregunta se as síntomas persistentes son unha vez pasaches a COVID crítica, o sea, os casos máis graves, no? Ou en calquera grao de gravidade. No, eso é moi interesante pregunta, porque obviamente todo o mundo vai pensar que ten que ser a COVID grave e non é certo. Pode que pasaches a enfermedade con síntomas leves e despois apareceche algo. E iso é o que é un pouco preocupante. Isto pode ter varias explicacións, non? Hai xente que ten unha inmunidade ou ten inmunoglobulinas A que se, bueno, que protéxete dos efectos iniciais respiratorios do virus no tracto respiratorio superior, é dicir, que bloqueas os efectos respiratorios, entonces non tes apenas síntomas, pero o virus entra no corpo, non? E pode afectarche a outras rexións. É o que son os casos claros de miocardite, non? Na xente nova, que apenas tiveron síntomas e meses despois pois teñen inflamación no corazón. Teñen problemas a nivel cardiovascular. E ben, como vas a pensar eso cando pasaron a COVID asintomáticos, non? Pois é que o virus pode afectar outros órganos e a vía de entrada, que é a vía respiratoria, puido non detectarse nada, pero despois máis adiante sí. Vou repreguntar unha cuestión. De todas maneiras, aínda que poidan aparecer tamén casos leves, correlaciona nivel de gravidade con risco de producir síntomas persistentes? É dicir, é máis probable que apareza COVID persistente se o curso da enfermidade, digamos, foi máis grave? Sí. Depende que tipo de afectacións. Hai algunhas afectacións, bueno, as afectacións cardíacas ou, por exemplo, a tos persistente, eso sí que é máis predominante, no, estes síntomas son máis predominantes na xente que pasou a COVID grave, non? É que lle queda, non? Que lle queda esta tos crónica durante meses. Ou a agnosia ou pérdida do olfato, de gusto, xa son indicadores de que o virus puido entrar no cerebro, no sistema nervioso, ou mareos, ou estas fibrículas, pois isto xa que se pasaches a COVID con síntomas, non? Pero hai outros síntomas que son curiosos que aparecen cando tiveches a COVID leve tamén. Entonces vai moito en relación, é certo que a severidade é un factor determinante para os síntomas, pero é certo que eso, que aparecen novos síntomas que nunca tiveches antes. Entón iso é o que é curioso, é o descoñecido e é o preocupante. Mira, por aquí comentaba Cris do tema do directo de Ciencia e tal, que di que a investigadora a que se refería investiga na Universidade de Edimburgo e en concreto investiga como usar a fluorescencia en neutrófilos como ferramenta diagnóstica. Centrábase nos pulmóns e coa COVID incorporaron o virus na investigación. Bueno, aquí menciona a Laura Veiga, que tamén estaba, que, vamos, non di que máis ou menos o mesmo. Sí, non coñezo o estudo, pero se alguén quere buscalo para ter máis seguro datos. che que vou buscar tamén o artigo de María ahora mesmo, despois cando rematemos. Non o coñezo, non. Mira, Sonia, eu quería preguntarche se poden producir outros efectos a longo prazo na función cognitiva este tipo de secuelas, como por exemplo o aumento de enfermidades neurodexenerativas. Sí, este é un tema. polémico porque moita xente botou as mans á cabeza de como vas estar falando de enfermedades neurodegenerativas a largo prazo dun virus que ten menos de un ano e medio, non? Ou cando Claro. dicía que eu dicía 6 meses despois da Sonia. Creo que te Perdimos o muteaches. son, sí. Sí. Escoitas? Ah, Ahora sí. Agora sí. Ah, perdón, non sei, bloqueei, no, por accidente. Pois sí, eso é o que cando eu comentaba isto, levábamos só 6 meses de pandemia, entonces era un pouco exaxerado dicir, non, que dicir que é un virus que pode causar unha enfermedade neurodegenerativa cando é un virus emerxente novo que non sabes o que vai facer, pero vías o panorama de como xoga este virus e como ataca, pois máis ou menos podes facer paralelismos ou asociacións con outras enfermedades virais e sabes bueno, que a presenza do virus xa se viu no líquido cefalorraquídeo e bueno, e iso é tecido cerebral, non? E isto é sistema nervioso entón as manifestacións todas psiquiátricas que se asocian, neuropsiquiátricas que se asocian con inflamación no líquido cefalorraquídeo, pois teñen un vínculo, non? E en canto a neurodexenerativas, os proxectos de que teño no laboratorio, por exemplo, estamos estudiando como hai unha correlación entre os golpes na cabeza que provocan inflamación e como isto pode aumentar gravemente hasta 10 veces máis o risgo de desenrolar enfermedades neurodegenerativas como Parkinson, Alzheimer, etc. Pois se pensas o mesmo, pero tes a inflamación, en lugar de producirse por un golpe na cabeza, prodúcese pola COVID, porque é a mesma inflamación nas células gliais e todo é o mesmo os mesmos mecanismos, pois máis ou menos pensas que pode acontecer igual, non? É o mesmo que, bueno, que esta inflamación preséntase na COVID persistente, produce esta néboa cerebral, esta inestabilidade, estar desenfocado e todo isto. Entonces é moi razonable que exista esta inflamación crónica, non? E a nivel de mecanismos moleculares, como funciona, pois ben estas células gliais producen estas citoquinas que rompen as proteínas APP, que son as proteínas, non, que forman as placas amiloides, e ben, as placas amiloides son as que producen a enfermedade de Alzheimer, non, basicamente, e así outras, é o mesmo que a sinucleína, etcétera, non, outras enfermedades neurodegenerativas. Basicamente é isto, a degradación da mielina tamén xa se viu nos pacientes de Alzheimer, dos pacientes da COVID ingresados que tiñan disminución da mielina, eso xa se viu en imaxes de resonancia magnética. E hai moitas asociacións, non? Pero principalmente algo moi tanxible, moi doado de analizar eran os pacientes con Alzheimer xa, que tiñan Alzheimer, perdón, que tiñan Alzheimer e que contaxiáronse da COVID e que sobreviviron á COVID e despois o seu proceso cognitivo degradouse enormemente. Non sei se Iria tiñas pacientes dese estilo, pero, bueno, isto xa hai moitos traballos publicados, non? Acelerouse os procesos neurodegenerativos dos pacientes con Alzheimer. Sí, eu a verdade é que cando se me deu o caso, que sí que se me deu algún caso de paciente con Alzheimer que empeorou enormemente despois da COVID, a verdade é que, claro, eu penso como psiquiatra e ás veces tendo a pensar primeiro máis no psicosocial. Entón, atribuíu nun primeiro momento ao illamento e a quitar probablemente as pacientes das súas rutinas. No? Xente que, por exemplo, podía ser visitada pola súa familia e que eso os estimulaba, claro, de repente cortaron as visitas. Ou, por exemplo, xente que iba a un centro de día e de repente deixou de ir. A verdade é que atribuín nun primeiro momento ao empeoramento a ese tipo de factores. Pero era o que decíamos antes, no? Que poden ser factores sumados, o efecto directo, digamos, do virus sobre a neurodexeneración non quita tamén dos outro tipo de factores, non? Claro, eso hai que correlacionar, non, cos outros pacientes que viviron as mesmas circunstancias de non visitas e non se contaxiaron da COVID, non? E eles non, claro. non aceleraron o proceso neurodegenerativo. Obviamente os controles hai que facer os estudos ben, analizar todo. Hasta agora, bueno, os que mostraban iso que realmente producía esta inflamación durante este tempo de hospitalización, que podía ser un mes ou máis, se estiveron na UCI, pois aí todavía máis, pois sí que é posible, non? E xa se viu con outras enfermedades virais tamén, non? Que ca herpes e con todos, que ao ser un virus neurotrófico, pois que afecta aos procesos neurodegenerativos. Isto que significa a longo prazo? Pois non sei, non se sabe, non é? O mellor non tivo tanta repercusión, o mellor foi solamente un deterioro e oxalá non aumente os casos de Alzheimer, non, espero. Pero ben, estamos falando dun colectivo, de xente moi maior, que ben, que sempre ten un tipo de predisposición, non? Ten a microbiota tamén é distinta, ten moitos procesos neurodexenerativos, teñen certo grado de demencia, encima, despois esta inflamación sistémica puido acelerar estes procesos, non? Pode que algúns nun futuro desenrolen Alzheimer ou non. Entón, eso xa é un pouco máis especulación, pero é unha posibilidade moi, moi, moi certeira non? Uh -huh. Claro, que de algunha maneira o sea, coincide, ¿no?, co que sabemos de como funcionan este tipo de procesos. Por eso, ás veces, en ciencia podemos facer estas prediccións a longo prazo, ¿no? Non porque esteamos nese escenario, sino porque coñecemos cal é a etiopatoxenia da enfermidade, ¿no? Como se desenvolve dende o punto de vista biolóxico. Sí. E non, estes estudos de tamén, non, son outro indicativo, non, de estudios de analizando as imaxes do biobanco en Inglaterra, non, que analizaron os mesmos pacientes estos cambios no volume da masa gris, no lóbulo temporal, onde está o hipocampo, o hipocampo fíxose máis pequeno, e estes deterioros de memoria cognitivos, esa é unha realidade, non é? Entón, hai que facer os estudos ben e analizar as consecuencias. Tamén hai moitísima investigación en Alzheimer, ben, o importante é identificar, como sempre, non? Dar co diagnóstico e detectalo, e despois intentar aplicar os tratamentos que hai vixentes agora. Ben, e por rematar así con un pouco de raio de esperanza, un pouco en positivo, cales son os efectos que esperamos das vacinas sobre todos estes síntomas de COVID persistente? Pois é tamén unha incógnita. Eu penso que, bueno, os datos que hai polo momento, pénsase que sí, que despois de vacinarse, pois que as vacinas, unha das teorías de que a COVID persistente porque acontece é porque o organismo ten produce estes autoanticorpos que atácanse a sí mesmo, non? Entón, as vacinas o que fan é bloquear isto, non? É bloquealo de algunha maneira de que non teñamos esa reacción e bloquee esa inflamación desa maneira. E, polo tanto, sí, un porcentaxe bastante alto, un de cada 4 pacientes de COVID persistente despois de vacinarse recupéranse. Algúns recupéranse os síntomas ao 100%, outros recupéranse sustancialmente, pero ben, son datos tamén un pouco ambiguos, non? Entón, moita xente recupérase e non se sabe se foi pola vacina ou non. Ben, pero bueno, é un Ou porque se iba a recuperar, non? Porque o curso da enfermidade xa era cara a recuperación. Sí, porque se recuperaban por outros motivos, pero outra xente que sí, que os 2 días despois de vacinarse que tivo unha recuperación moi notoria en uns síntomas desapareceron. E isto achácanos eso, o papel que teñen esta produción de inmunidade das células T ou dos autoanticorpos que se bloquean despois da vacinación. En realidade están cos estudios, cos ensaios clínicos, hai varios laboratorios aquí, o principal na Universidade de Yale, que están liderando o traballo este, que teñen 44.000, 45.000 pacientes de COVID persistente, están mirando o efecto das vacinas antes e despois, entón, cando saquen as porcentaxes finais, din, eu penso que é máis ben tamén un análise de demográfica, son certas persoas que reaccionan distinto a un tipo de vacinas ou outras, entón de aí sacarán unhas conclusións. Non creo que sexa algo moi xeral, moi xeneralizado. Algunhas persoas recuperaranse despois da vacinación, da vacina ou non. Non creo que non é algo moi estándar, digamos, que teñen que dar máis datos disto, non? Un de cada 4 aínda así parece bastante notorio. Polo menos non empeoran. Eso é unha sí. Posibilidade como para que compense vacinarse, non? Porque en todo caso, pois non pasará nada e tes sí, no, ademais un 25% que, bueno, de posibilidades de mellorar. E pois dáche unha inmunidade super forte. <laughs> A dúas doses de vacina e aínda así haber pasado a COVID, bueno, dáche unha protección absoluta, total. Claro. Ben, Sonia, pois non sei se queres engadir Iria, algo máis. Creo que se che foi un pouco. Perdón? Digo que creo que se che foi un pouco o micro, non sei se se che entendeu o que dixeches. Sí. Non sei, así mellor. Igual o toquei sin querer. Sí, non sei, Sí. non sei. <laughs> Nada. Nada, Sonia, pois decía que non sei se querías pois aclarar algo, engadir algo máis ou falar de algún outro tema así xa para ir rematando? Non, nada, non teño nada, encantada de falar con vos. Super, espero que non me enrollara moito con temas moi técnicos e No, nada. penso que quedou super ben explicado e moi interesante, ademais, Moi interesante. É Eu unha tamén pasada. Aprendí moito de ti tamén, Iria, pois encantada de coñecerte. A ti non te coñezo, Javier, de prensa, vamos, pero a Sí, Iria no, sí que lle li moito, pero Eu con isto teño que contar unha anécdota porque hai uns anos, recordo que Praza Pública me chamara para que estaban facendo unha reportaxe polo Día das Letras. E para facelo coincidir con motivo de se se podía contar ou se podía falar de ciencia en galego e demais. Eu dixen, ah, bueno, vale, pois sí. Eu tiña un proxecto que se chamaba Moléculas en Galego, onde subíamos así pequenas infografías sobre determinados temas relacionados coa química. E recordo que me falaran de Praza e, bueno, pois sí, vale, pois foron catro preguntas, eu pensei que era unha cousa así normal, pero claro, logo cando saíu a reportaxe aquel día e vin que estaba, bueno, con Iria xa o sabía, pero eu a Iria xa coñezo de hai anos, temos amizade, coñecémonos e tal, sabe que admiración, ademais, é enorme a que teño por ela. Pero claro, despois de Iria aparecían Xurxo Mariño, Xacobo de Toro e Sonia Villapol, e dixen eu, que fago aquí entre esta xente? <laughs> Cando vin todos os nomes, Sí, creo que claro, me parecía impresionante todo, xente nos seus campos, que é unha pasada todo o que facedes. Se hai síndrome de impostor, eu tiña nese momento polas <laughs> nubes. No, sí que me acordo fora Marcos Pérez, no, que organizara. Sí. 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 Sí, estivo moi ben esa reportaxe. É porque non, é dicir, non, o que me pareceu raro é que mo preguntara, non? Xa. <laughs> Porque Obviamente sí que se pode falar Eso, de que gracia ten esa pregunta, eso en serio, unha pregunta logo, porque non, é dicir, non falei, non sei. Home, sí, entendo dende o punto de vista. Eu, por exemplo, fixen a carreira e fixen bioloxía en Santiago e creo que só tiven un profesor que me falou en galego, tío. Xa. <laughs> Que me deu moito falan de, non sei agora mesmo se mellorou a cousa, pero eu polas noticias que me chegan, non. Penso que non. <laughs> Eu non sei cantas asignaturas tiven, pero moitas, moitas por curso acórdome Manolo Rey de Bioquímica de segundo de carreira foi, creo que foi o único mestre, profesor de na Facultade de Bioloxía cando estudiei a carreira que me dera a materia de bioquímica en galego, pois me gustaba tanto, <laughs> non? Pero bueno, eso non quita nada, non? Eu creo que escribín todos os meus exames en galego, así me foron as notas, non? <laughs> Creo que escribín todos os exámenes en galego e algúns moito non lles debeu de gustar. Pero, que máis dá, non? É como expresas, é como escribes, non vexo ningún tipo de inconveniente para non falar o mesmo que falas de outra cousa, pois para falar do teu traballo, a mí non se me cambia o chip, se se me cambia inconscientemente é o inglés directamente, porque Claro. Porque estás lendo toda a literatura e ao mellor venche palabras que nunca na túa cabeza as traduciches de inglés a galego, pero isto de o castelán por medio non sei que pinta, que me molesta máis traducir ao castelán que falar como penso, non, e non fora unha reportaxe rara, casi digo que non, porque me parecera absurda. Que pregunta é esa? <laughs> Rompías a liña argumental, Sonia. No. Pero claro, bueno, entendo, claro, entendo. Claro. É broma, non entendo que hai problema dese tipo, claro, claro. De ese tipo, pero bueno, non. Claro. Que non, eu nunca fixen ciencia en castelán, por exemplo. Nunca tive unha ocasión. Foi <laughs> en galego, en catalán, porque estive en Barcelona, <laughs> en claro. francés, porque estive en París, e pois en inglés, pero en castelán nunca me pasou por aí. Obviamente é outro tema, ahora escribo en castelán moito, non? Pero, é dicir, creo que non, sí, sí. Non sei onde está o inconveniente aí co galego, <laughs> ca balea negra. Pois sí, sí. No, pero foron moi boas reportaxes, sí, tamén me gustaron. Un tema hai un vídeo destes, viche o vídeo? Sí, tamén. Sí, bueno, está aí, puxémola agora polo chat a ligazón. Da propia web, e creo que dentro da reportaxe estaba o vídeo, así que quen o sí. queira mirar, xa é de hai 3 anos, creo, unha cousa así, Sí, no. 2018, xa Sí. eu pensei que era hai pouco, pero claro. Sí, xa hai no, non. Para min todo de antes da pandemia é hai un millón de anos. <laughs> Certo. No, Sí, sí. Traballan moi ben en Praza, fan reportaxes boísimas. Sí. Moi ben. Sí, e sobre todo con isto da este xa máis de ano e medio que levamos de pandemia, o tema do tratamento dos datos foi impresionante o Foi impresionante. traballo que fixeron, é un Sí, non sei. traballo Xa os moi felicitei grande. nalgunha ocasión, Sí, non. eu penso que xunto con Getciencia fixeron un traballo impresionante de xornalismo científico, moi No, bo. no. E Nós Diario tamén, non? E Nós Diario tamén, sí. No, todos os medios en xeral, non? É dicir, algúns sempre buscaron polémica para sair aí, para chamar máis atención con titulares escandalosos e tal, pero creo que máis ou menos os medios soupéronse adaptar moito ás circunstancias, non? E a proba está en que a poboación se vacunou, vacinouse aí masivamente, non? Sí. E iso aquí non pasa, aquí hai máis negacionismo e anticiencia, por exemplo, que en España ou en Galicia, non? Aquí hai moitísimo anticiencia e é aceptable que o haxa, non? Claro. Pero iso é moito polos medios, polo traballo dos medios, non? Que non, aquí non difundiron tanto como alá. Aquí hai xente que non se enterou aínda que hubo unha pandemia. Xa. <laughs> Xa, a verdade é que algunhas imaxes que chegaban eran un pouco de apocalipse, pero bueno. Cruzar os dedos, que todo vaia mellor. <laughs> Sí. Pois nada, mira, decíanche por aquí que moitas grazas, que estivo moi ben explicadiño todo, decía Tilvegal, Senín Díaz Mon decía que moi instructivo, que moitas grazas, e tamén Bea creo que comentaba por aí arriba que moi interesante Sonia, mil grazas polo teu tempo. Nada, graciñas a vos. E tamén Cris decía que superinteresante, que es unha comunicadora excelente eso penso que opinamos todos os que estamos aquí. Xenial, Temos esa sorte de ter unha comunicadora en galego tan xenial como Sonia. Así que nada, un placer, como decía Iria, nada, emprazámoste a que cando queiras que volvas a Balea Vermella, que estaremos encantadísimos de volver recibirte e volver falar sobre estes temas tan interesantes. Moi ben, nada, invitade cando queiráis, invitade outra vez e facemos outra conexión Houston-Compostela, non sei onde estades en Compostela, non? Sí, bueno, Compostela é Pontevedra, sí. Ah, Pontevedra. <laughs> Sí. Territorio galego, entón. Exactamente. <laughs> Moi ben, pois iso, moitísimas grazas.